Falo. Mais miña nai dixo que podía chamala de Jesús. Aunque os primeiros días pasei ben medo coas sombras, cos ruidos e co silencio. Só ver axiña co se esta unha la noite, unha festa divertida. Cando a má cai, cando a nai mata luz, nace luz. De redondo e escuro, xa non me dá medo. Cómpre facerse e a fai o silencio logo aparece. O reloxo da sala, póese ao lonxe. O reloxo da sala, póese ao lonxe, e eu agarro as sábanas cando as 12. Para que saian os diabriños que viven na miña casa. No armario máis pequeno teño tres gatos, un cocido de gato. Dormen polo día e polas noites traman o días. Hai unha chorumiña. Hai unha chorumiña considerada que sorría nas roupas vellas gastadas. Riando a roda, despois pican a face coas asas longas. Cando ría chorunga, meaña nos noites e orden lagarto. 20 lucernas fan unha de sombras que o can goberna. Galopan polo aire, soben as camas, e os medrosos supoñen que son pantanos. Mais son amigos larperos e curiosos como os marinos. Va subindo, tendrán as obras, pavean polo aire figuras todas. Mais hai a lúa e florece o sesego na terra escura. O ceo nese instante faise pequeno, mais colle cada estrela un mundo enteiro. Son. O día escolle e pinta as súas cores. Os farois son amigos dos barredores porque son tipos moi lentos e faladores. En cor de lis. En cor de liso. E o seu paso deixa todo moi liso. Un sol cintilante pequeno. Invita dous nun día curto e llevadero. É a ambulancia que acode como un raio sempre que a chama. Tamén pasan bombeiros e policías, xente noble e valente que por nós mira. Eles non dormen para que nós soñemos.